A verdade é que nesta viticultura é o exemplo claro da tradición. Aquí non se pode mecanizar nada, é dicir que nós seguimos facendo as cousas como as fixeron os nosos avós, os nosos pais, e a verdade é que temos a sorte de haber herdado este patrimonio tan importante como son estes bancales, senón para nós sería prácticamente imposible sacarlle rendimiento a esta viticultura. Si, bueno, a min venme vender de cativo, aunque daquelas, pois, o que facíamos era unha viticultura de autoconsumo. Aquí neste pobo todos os paisanos, pois, todos tiñamos unha pequena parcela que, bueno, tiñamos esa idea que era que nos inculcaron os nosos abuelos, que o viño era un líquido elemento por socializador e que formaba parte do noso consumo e da nosa alimentación. No que é na viticultura, seguimos car mismas prácticas de antes, pero dentro xa das adegas, pois, certas cousas sí cambiaron. E afortunadamente verse nos viños, porque hoxe podemos presumir en Galicia de ter quizá os mellores blancos do mundo, en tintos, por xa estamos aí asomándonos ás portas, podemos competir con calquera outra denominación de orixen nas mellores mesas. Bueno, isto no fondo non deixa de ser un negocio, e se isto é rendible, se dá cartos, a xuventude tamén volta ao campo. E hoxe vemos que facendo as cousas ben, pois calquera rapaz pode vivir perfectamente do campo, porque pode estar nun medio donde lle dá unhas satisfaccións moi grandes e ao mesmo tempo pois, pode darlle de comer á súa familia. E a verdade é que a xuventude é a que máis está combinando agora as tradicións dos nosos antergos cas novas técnicas modernas. Unha das cousas que máis me gustaba cando eu era cativo era, ao final da xornada, pois, ermagar as uvas. Sempre metíamos os máis pequenos. A familia sempre tuvo moito peso nesto e sempre estamos axudándonos. A viticultura requiere de moito esforzo, de moito traballo. Estamos sempre pendientes das condicións climatolóxicas e non damos casi nunca abasto. Evidentemente, aquelas adegas, por xa máis industrializadas, xa máis grandes, pois teñen que ter o seu personal fijo. Non podía ser de outra maneira. Pero está claro que en momentos puntuales como o do enramado ou vendimia, pois influye moito o aporte de mão de obra barata, como lle chamo eu, da familia. Temos as nosas variedades. Si é certo que temos uns costes de produción, sobre todo como aquí en Ribeira Sacra, que son moi grandes, pero como facemos unhos viños moi singulares e moi personales, pois non temos por que terlle medo á competencia de ninguén, todo ao contrario. A grandeza dos viños é que non hai dous iguales, todos son diferentes e neste intre pois, atopámonos con os viños excepcionales non só na Ribeira Sacra, senón en todo Galicia. Temos que ser moi respetuosos co medio, porque a viticultura non é unha plantación de leitugas. Isto é, cando plantamos un viñedo son para moitos anos. Temos que deixalo, seguramente que quen lle van quitar máis fruto van ser as xeracións vindeiras, porque vanse a topar con unhas plantacións bellas que van a dar aínda caldos de máis calidade se cabe. Eu auguro un futuro moi bon, se somos capaces de respetar o medio, non querer abarcar e sacar todo en 2 anos ou 20, dicir que isto é, digamos, cunha cousa a moi longo plazo, e si vamos conseguir pois sitios como isto, como da Ribeira Sacra, pois que sexa coñecida mundialmente por a calidade dos seus produtos.